Os alumnos do CIP Coroso disfrutaron o da escritora fina Casal de Rei. A Pontevedresa transmitiu o alumnado a forza da palabra e a importancia de seguir falando e escribindo en galego. O Centro Integrado de Formación Profesional de Coroso contou o coa ilustre visita da escritora, xornalista e a profesora fina Casal de Rei. Arredor de 80 alumnos do grau básico de FP asistiron á charla da escritora na que lle transmitiu o seu amor polas letras. Pois coa forza da palabra, eh, supoño pois, que coa literatura e coa vida eh, que as dúas van bastante da man. Casal de Rei iniciouse no mundo da escritura logo de comezar a exercer a súa labor como profesora e ten o seu nome firmado a toda agora en máis dun centenar de traballos nos que destaca a súa literatura infantil. Pois isto debe ser así como namorarse, pouquiño a pouco. Eh, as cousas van xurdindo, algunhas sen buscalas. Eh, e o que a min, no meu caso, tivo moito que ver o ser unha persoa relacionada co ensino durante toda a miña vida. Eh, 40 anos, pois, exercín de mestra. Eu creo que no meu caso, Eh, se non me dedicase a dar clase, quizáis tampouco escribiría, porque son daquela época onde, ademais, todos os galegos e galegas que escribimos éramos do ensino. Marilar Leixandre, Agustín Fernández Paz, Xavier do Campo, Paco Martín... O galego comezou a entrar nas aulas coa Lei de Normalización Lingüística do 1983, o que impulsou a numerosos mestres a crear traballos na súa lingua. Agora 40 anos despois a literatura galega goza dunha boa saúde. Creo que eh a literatura está normalizada, moito máis normalizada que a lingua. Eh hai xente nova que xa non é do ensino, iso significa que xusto iso que temos unha historia detrás de noso, e esa normalización da literatura. Hai xente, hai enxeñeiras, hai xornalistas, hai xente de todo tipo eh, que quere escribir e que o fai divinamente por que non hai máis que ver os premios a nivel nacional, eh a nivel do estado tamén que se están eh, que están acabando, é dicir que a literatura infantil e xuvenil galega goza de boa saúde, podese comparar sen complexo, sem, con calquera outra literatura, que non así o uso da lingua. Coa charla que impartiu, quiso transmitir ao alumnado a importancia de usar o galego no día a día e animou a todos os que teñan historias que contar a facelo tamén en forma de libro. Se ti dentro ese algo que, que que as palabras che fan cóxegas ou nalgúnha páxina ou algo que acontece ao teu redor che provoca ganas de quen me dera contalo. Aí hai algo, hai esa madeira. Esta charla foi organizada polos departamentos de orientación a biblioteca e o equipo de dinamización da lingua galega do CIP Coroso para chegar aos alumnos o ao mundo literario en galego. Isto nace porque o Ministerio de Educación e Cultura cada ano saca unha convocatoria que se chama Encontros Literarios. Eh, parece non unha oportunidade perfecta para contar cunha figura tan importante é eh, tan admirada como a fina e eh, que é financiada polo Ministerio. Eh, estes encontros xa os fixemos fai dous anos. Antes da pandemia xa tuxemos tamén a un escritor galego e eh, decidimos repetir. Eh, por sorte concederon fai uns días a, acaban de concedérnola e xa rapidamente organizamos este encontro. O se van a vir alrededor de 70 rapaces e rapazas de formación profesional básica. e, e queremos que un pouco sementar aí esas gañas de da le, da lectura, da escritura e do galego, non? Como definen, estas se perdendo. Os alumnos do CIP Coroso coñeceron de primeira man as vivencias e o amor polas letras e polo galego de Fina Casal de rei nun encontro co que a escritora Pontevedresa e os seus organizadores agardan que sirva para que os mozos sigan apostando pola terra a escrita e a lectura.